os motivos da mobilización esta en defensa da sanidade pública e do novo hospital de Vigo, donde o goberno do PP está engañando a cidadanía, donde prometeu un hospital de 1.465 camas e nos está engañando porque sabemos que o hospital vai a ter realmente 900 camas e unha empresa dona dese complexo hospitalario. A manifestación forma parte das movilizacións que só Sanidade Pública está facendo en toda Galiza en defensa da Sanidade Pública contra os recortes sanitarios. Aquí en Vigo se fai especialmente na defensa da Sanidade Pública que se manifesta na defensa do hospital. Defendemos un hospital 100% público, un hospital cas camas necesarias, 1.450 camas e non as 900 se nos queren poñer para dar asistencia sanitaria de calidade con todos os recursos que se necesitan a toda a poboación da área sanitaria de Vigo, que son 600.000 habitantes. Pensamos que se a cidadanía non se moviliza e non defende este ben que temos que é a saúde pública, o goberno do Partido Popular, desde logo, non augura bo pronóstico para a sanidade pública dos cidadáns de Vigo. A resposta é moi importante. Vemos que unha vez máis a cidadanía de Vigo está dicindo que quere unha sanidade pública de calidade e non a que nos están dicindo. Necesitamos un hospital novo, pero necesitamos un hospital novo que dé resposta ás necesidades da cidadanía durante 20 anos. O hospital novo que nos ofrecen é un hospital de 900 camas que xa se queda curto agora, porque en realidade non son 900 camas a maiores. Van a pechar o Hospital Xeral, van a pechar o Rebullón, van a pechar o CIES, polo tanto, con todas esas se pechan moitas camas, polo tanto, prácticamente non gañamos camas novas, non gañamos camas novas e se vai a facer un hospital con financiación privada moito máis caro e que vai a dar peor servizo. Polo tanto, vamos a hipotecar a sanidade pública para ter un hospital peor. O calendario de mobilizacións non ten fin, porque terá fin no momento que consigamos que o hospital teña as camas previstas, que eran 1.465 camas, e sexa público e non un hospital privado. ¡Feijóo, bandido, no vengas más por Vigo! Antes que nada, queremos amosar a nosa solidariedade cos que sofren máis directamente as consecuencias desta crise, creadas polos especuladores e poderosos, responsables deste sistema injusto. Queremos solidarizarnos cos 60.000, sí, 60.000 paradas e parados da nosa comarca, e por elo, o domingo 6 de novembro, ás 12 da mañá, estaremos todas e todos outra vez na rúa, na gran manifestación convocada dende a Plaza de España, onde a cidadanía de Vigo e da súa comarca mobilizarase para exixir un cambio radical, un xiro das políticas económicas e de emprego, que coloquen como objetivo central o estímulo da actividade económica, do crecemento económico e, polo tanto, a creación de emprego. A privatización.